hay muchas bodegas que tienen o pueden echar el cierre en los próximos meses si no reciben ayudas. Desde Europa ya lo peleamos y ya hemos conseguido que por primera vez el sector vitivinícola reciba ayudas directas para poder sobrevivir. As rutas do viño teñen que ser máis explotadas en Galicia. Cando Beatriz Pino chegue ao Parlamento Galego, eu estou segura que vai facer unha aposta decidida por esas adegas familiares moitas veces que están nesta zona belísima dos Cañóns do Sil. Deses 90 millóns de euros presupostados polo goberno a nivel nacional, soamente 300.000 euros, unha irrisoria cantidade, vai ser a destinada a que chegue realmente para poder axudar a reflotar as nosas adegas. Este partido político, Ciudadanos, cando forme parte, cando estea no goberno da Xunta de Galicia, comprométese a primeiro, en primeiro lugar, sentarse co ministro de Agricultura, coa persoa que este ao frente, para exixir e traballar da man para poder traer axudas de verdade que cheguen a ese canal, a esas cinco denominacións de orixe que teñen que ser postas en valor, de verdade que todo mundo as coñeza e darlles o valor que realmente merecen e que teñen.